Tras 2 meses colaborando nos fogóns do comedor de San Francisco, Pepe Solla realizou o seu último servizo. O chef chegou a dar comida a preto de 200 persoas diarias durante esta crise sanitaria, produtos que pasaron das bodas e banquetes aos colectivos máis desfavorecidos. Sempre procurábamos que durante toda a semana, con Carmen, falábamos un pouco a ver que tiñamos, e sempre tratar de que houbera peixe, que houbera carne, que houbera verduras, que houbera hidratos algún día, o sea, tratar de equilibrar o máximo posible. E hoxe tocou unha ensalada de pasta, atún, verduras, ovos e tal. E, bueno, fixemos tamén croissants, roscas, un poquinho así, sabes? Responsable da Casa Solla cunha estrella Michelin e con 3 soles Repsol, Pepe Solla colaborou con este comedor todos os luns, mércores e venres durante esta pandemia. Agora ele e o seu equipo volven ás súas cociñas, pero fan con sensacións encontradas. Hai que decir que moi gratificante, pero moi triste a vez. O sea, que decir, sabes, son situacións como opostas, ¿no? Tes moita sensación de que bueno, é bonito axudar, creo que somos sociedade, vivimos a sociedade, temos que colaborar sempre coa sociedade, pero tamén é triste ver como iba incrementándose a xente que sobre todo que xente normal que o mellor a algún de nós nos pode pasar mañán que non teñamos nin para comer, que un das cousas esenciales, o sea, un teito onde vivir. Este mes cúmprense 32 anos dende que o Comedor de San Francisco abrise as súas portas por primeira vez. Nos últimos meses, os seus voluntarios e traballadores tiveron que afrontar unha das etapas máis complicadas. Nosotros estábamos acostumbrados a darle de comer dentro, además se le daba siempre 2 platos, ahora se da uno solo. Luego había el postre, había café con leche, que tampoco se les da. En fin, una serie de cosas que ellos agradecían mucho, ¿no? Y hacíamos normalmente 2 turnos y a veces un tercer turno, eran 14 o 15 que venían para el tercer turno. Se reunían pues como unos 150, 160 comensales todos los días. O pai Gonzalo agradeceu a labor da Casa Solla, do Concello de Pontevedra e de todos os voluntarios que axudaron nestes últimos meses de pandemia. De cara ao futuro, o responsable deste comedor pide á cidadanía que se anime a seguir axudando para que, entre todos, poidan chegar os alimentos aos máis necesitados.